Ambiente festivo o que se respiraba este domingo Meis. A súa tradicional festa dos callos bateu todos os récords. Este domingo a celebración cumpría 28 anos, deixando de lado os prexuizos de que é un prato de inverno. A temperatura tamén dou un respiro nun día no que non se registraron temperaturas demasiado altas. Prezos asequibles, a ración de callos a 6 euros, un prezo que se mantén dende hai varios anos, e a festa posterior á comida converteron a Meis no centro de Osalnés por unhas horas. A degustación deste prato inclúe unha cazuela e unha cunca de barro. As reservas dos comensais tiveron unha gran acollida nesta edición cunha reserva mínima de 14 persoas a 120 euros, pero non só estamos a falarlles de comida, tamén houbo música. Mosteiro acolleu a celebración dun festival folclórico con o Trevo, Xeada e Recordos da nosa terra e tamén acolleu un concerto de bandas de música coa participación das agrupacións de Meis, a Bertula de Paradela e a Unión de Lantaño. Sen dúbida un domingo diferente en Meis que se engloba dentro da programación das festas de San Benito que rematan este luns.